de patrulla por ahí, miras, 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 miras las obras. Ante a falta de resposta por
parte do Ministerio de Fomento, o 16 de marzo celebramos unha concentración diante do Concello de Moaña, instando a que se nos dera esa reunión urxente que nunca chegou. O 30 de abril decidimos emplazaros nos a unha xuntanza para o pasado venres 18. Inicialmente confirmaron a súa asistencia, mas xusto a hora da convocatoria nos enteiramos de que finalmente non ían asistir. Por todo isto, rexeitamos a xestión que o Ministerio de Fomento e Audasa están a facer das obras de ampliación polos problemas que están a ocasionar á nosa veciñanza. Solicitamos que recoñecen as molestias que nos estiveron a ocasionar e pidan desculpas polo trato dado á nosa veciñanza. Demandamos que se nos facilite toda a información sobre as obras o antes posible, que se deixe de discriminar a veciñanza do Morrazo obrigala a circular dirección Vigo por un único carril e que se coordinen as actuacións que afecten ao tráfico cos concellos afectados. Solicitamos tamén ante o Goberno do Estado a non aplicación do convenio que permite a suba das peaxes polos incumprimentos da concesionaria, que exiximos que mentres duren as obras non se teña que pagar por transitar polo tramo afectado. Todo isto é o que desde os gobernos municipais queríamos plantexar na reunión do venres. Como non asistiu Fomento, o que pretendemos con esta concentración é que nos den esa reunión, poder expoñer a situación que xa coñecen pero que queren ignorar, e que ademais recoñecen que os problemas que están a causar son mínimos. Desde os gobernos municipais, en representación de toda a veciñanza, e desde os concellos, defendemos que as obras non están tendo un impacto mínimo, sino que están tendo un impacto que está condicionando a vida da xente que habita aquí durante todos os días. A nós non nos importa que nas pontes abran a ponte, ou en Semana Santa, ou no verán. Nos queremos ter e temos dereito a desplazarnos con normalidade cara a cidade na que temos unha gran parte dos servizos, algúns deles tan imprescindibles como recibir atención sanitaria. Polo tanto, desde os gobernos municipais reclamamos ter esa reunión o antes posible e que rematen xa as faltas de respeto institucionais e as faltas de respeto cara a veciñanza do Morrazo. Moitas grazas a todos e a todas por asistir e, bueno, non descartamos desde os gobernos emprender outro tipo de accións de protesta. Tamén nos poñemos a disposición de si a veciñanza organizada quere liderar esta cuestión, porque isto é unha cuestión que nos afecta a todos e a todas, xa como veciños e veciñas. Moitas grazas.